Tomás, érguete. Veña, xa de día. Como estás? De resaca dos collós da tua presencia. Vas vir todos os días a dar polo co. Mira, Tomás, mentre teñas un fillo en Londres, sí, vou vir aquí. Xa sabes o que penso esa estúpida promesa. E canto hai que morreu? Todavía sigues con todo isto. Mira pa aquí, anda, mira. 1097 días, 8 meses, 12 horas e 37 minutos. E logo dis que estás morta. Acaba de virme a cabeza como se estivese dicindo. Podes calcular con exactitude un enorme período de tempo e memorizar datas. E non podes levantar o cu e deixar esas merdas e ir falar co teu fillo. Non che creo. Arriba, veña. Se non te apelidases igual e tiveses a súa sangre daba chumaos. Iso, é que ti tamén a ves, verdade? E di, sabes canto custa unha academia, digamos? Non, pero se me das a metade do que gastas en viño en farmacia, podría che pagar unhas clases na escola de Londres. E quizás conseguirche un traballo. Ainda non cobrei a xoda. Xa, mira, toma a muda de hoxe. Tomás, esperta, como vas hoxe? Caja la hostia! Outra vez aquí? Si, xa sabes a rutina. A ver, déixame unha mão. Déixame a outra. A ver esos ollos, mira pa aquí, mira pa aquí. A ver. Que puto pesado, pero... Xa sabes que me drajo, Pero que preguntas? Mira, aquí tes. Outra vez. Veña, Tomás, os días, como estamos? Vou ter que ver con os parcos, Raiso. Veña, sigue de sempre, veña, déixame tomar tu pulso un pouco, Drogueime, xa sabes. A ver esos ollos, enséñame aí. Mira pa aquí. Toma a túa muda de hoxe. Veña. Tomás, estás ben? Canto levas sin meterte, Tomás? Un mes. É que non me apetecía. Tomás, ¿Qué? por que non me dixeches nada, cabezón? Se sabes que veño todos os días, Estou tranquilo. Toma, veo. Chégate isto. Ti és imbécil profundo, o que? Se empezas mañá, poderás aguantar? Guarda isto. Levo un mes, non? Ademais, tiña unha idea, un proxecto de 3 anos. Malo será. Mamá, que tes para comer? E luego? E tú hablando gallego? Non o entendes? Ti que crees? Que sí? Eres pailán, ahora. Avísame para cando esta comida. Pelote, toca pensar. Pois aquí. Está Coronel, verdad? Está Coronel. Xa sei, se ali de falar galego, non. Non. Pero sois moito pijos na Coruña. Fálame en castelán, anda. Como queiras, pero... A mí xeronme que é a mala educación, falarte castelán se non sabes galego, ti verás. Xa se, aí levades o xersei polos ombros. A que sí, a que sí. Pode ser. Marcho que teño que marchar, Non podo falar na casa galego, na rúa non se pode falar galego, a estudiar inglés.
estudiar, Tomás. Son o vosso profesor. Vos importa que dea clase en galego? Que va, tío, dale. Por mí mellor. Quería aproveitar para dicirvos que formo parte dun grupo que defende a lingua galega e o seu uso correcto. Gustaríamos participar algún de vostedes nese grupo? Ah, eu sí. Pode ser unha boa idea, sí.